Ola, nenos e nenas. Hoxe, para conmemorar o Día do Libro, ímosvos a ler un contiño moi especial e que nos gusta moito e que se titula O lobo e os sete cabritos. Había unha vez 7 cabritos que vivían coa súa mamá nunha cabana no medio do bosque. Mamá sempre os avisaba de que xogasen cerca da casa por se viña o lobo. Un día, mamá cabra tivo que sair e deixalos sós. Pero antes de marchar, mamá cabra dixo: non abrades a porta a ninguén, que pode andar por aí o lobo. O lobo feroz que estaba espreitando agardou a que mamá cabra estivese lonxe e foi petar a porta. Quen é? Preguntaron os cabritillos. Son mamá, dixo o lobo. Abride que vos traigo un regaliño. Ao escoitar aquela voz, os cabritos asustáronse moito. Ti non és a nosa mamá. Mamá ten voz fina e ti tela rouca. Vaite, que ti és o lobo. O lobo furioso foi a un galiñeiro. Empezou a comer ovos para aclarar su voz. Un, dous, tres, catro, cinco, seis, así ata unha dúcia. Despois volveu á casa dos cabritiños. Preguntaron os cabritos. Son mamá, dixo o lobo con voz fina. Abride, que veño cargada. Os cabritos estaban a piques de abrir, pero o máis pequeno dixo: non me parece a voz de mamá. Bota a pata por debaixo da porta. O lobo asomou a pata e os cabritos, ao ver aquel pezuño peludo e negro como carbón, mortos de medo, berraron. Ti non és a nosa mamá! Mamá, ten as patas grandes! Vaite, que ti és o lobo! O lobo, moi enfadado, foi ao muiño e meteu unha pata nun saco de fariña. E despois foi á casa dos cabritiños. Pum, pum, pum! Quen é? Preguntaron os cabritos. Son mamá, dixo o lobo. Abride, que xa estou de volta. Aquela voz parecía a de mamá cabra, pero, para asegurarse, dixeron: bota a pata por debaixo da porta. O lobo asomou a pata branca e os cabritos, dando pinchos de alegría, abriron a porta e... Atopáronse cos afiados dentes do lobo feroz. A presa, correron a agocharse. Un debaixo da mesa. Outro detrás do armario. E outro dentro do forno. Pero o lobo foinos pillando un por un e engulindos enteiros. 1, 2, 3, 4, 5, 6... Pero o máis pequeniño non puido comelo,
porque se metera na caixa do reloxo. O lobo, ben farto, marchou dormir á beira do río. Pouco despois, mamá cabra chegou á casa. Ao ver a porta aberta e todo patas arriba, asustouse. Empezou a buscar os fillos por todos os recunchos. Por fin atopou o máis pequeno, que lle contou o que pasara. Mamá cabra colleu nunha caixa de costura unha agulla, un carrete de fío e unhas tesoiras. E marchou co pequeniño en busca do lobo. Estaban chegando ao río, sentiron os ronquidos do lobo. A modiño, mamá cabra, abriulle a barriga coas tesoiras e un por un foron saindo enteiriños os cabritos. Mé, mé. O lobo era tan larpeiro que os tragara sen mastigar. Mamá cabra púxose toda contenta. Entre todos, encheronlle a barriga de pedras. Despois, enfiou a agulla e coseu o lobo con moito coidado. Cando rematou, foronse agochar detrás dunha árbore. Ao pouco, o lobo espertou, estirouse bocechando e dixo: «Vai anchenta, estou morto de sede». Achegouse ao río a beber e como o bandullo lle pesaba tanto, caeu a auga e marchou polo río abaixo. E aquí remata este conto. Colorín colorado, este conto está rematado. Ai, e unha cousiña. Se queredes aventuras, engánchate á lectura. Adeus.